As foliadas, digamos que a xente pensa que son herdeiras daquelas foliadas de antes, pero houve un tempo aí de transición no que desapareceron, e coas foliadas desapareceron, que non se recuperaron, os códigos todos que había para o baile. Algúns eran interesantes, outros, se cadra para os tempos de hoxe, xa non son, porque cambiou moito, non? Pero sería necesario, polo menos, refacer os códigos para as foliadas. Creo que sería necesario, por un lado, coñecelos e, por outro, descartar os que xa nos nosos días non teñen sentido e quedarnos cos que funcionan e cos que axudan a que o baile funcione. Nos tempos de antes, pois non había unhas ringleiras tan grandes. E iso que nesta foliada, por espacio e porque os bailadores tamén controlan, houbo moitas veces que había moitos grupiños e outras había ringleiras enormes e iso, pois, a verdade é que non facilita o baile. Non, pero a verdade é que é a consecuencia tamén de onde ven toda esta xente, que ven de formarse en grupos folclóricos. Entón, nos grupos folclóricos se xunta, digamos, a tradición coa escena. Entón, as foliadas de hoxe teñen tamén algo interesante, non? Que fusionaron, pois eso, unha tradición que non tiña nada que ver cos escenarios, coa escena e o traballo para o público. Sí, pero eu tamén creo que ás veces esas filas tan grandes non son só porque a xente ven do mundo tradi, do mundo dos grupos folclóricos, sino porque hai como un medo a formar outro grupo. É como se te sumaras a fila grande, quedas máis difuminado. E o que consigues é que o baile funcione peor, porque o baile necesita unha medida. Eu creo que máis de 5 parellas a cousa xa non funciona. Ademais, é que as músicas están feitas para bailes pequeniños. Sí. O tempo para a roda non dá tempo a facer esas filas interminables e esa roda que se comen 2 puntos e 2 voltas. Pero tamén ten algo bonito de bailar en grupo, algo potente ten, aínda que se cadra non é a idea principal. Eu creo que se bailaba en grupo tamén por cuestións de espazo, non? Porque se bailaba por parellas e cada un facía cousas diferentes, acababan chocando. Non a corte das vacas que se facían as foliadas. Sí, pero ti ten en conta tamén que nas cortes das vacas ou nos espacios nos que se facían as foliadas non eran moi grandes. Entón, se tipos máis de 5 parellas, estás desaproveitando o espazo. Se pos 2 parellas aquí e 2 parellas aquí e outras 2 aquí, funciona millor. O espacio aproveitase millor. E, de feito, eso, ti aquí vemos como aproveita moi ben o espacio, chegando incluso a haber a vez 4 grupiños de xente bailando. E que se estiveran todos na mesma ringleira non poderían ser tantos. E despois hai outra cousa, os últimos da fila non son capaces de ver o punto. Non. Intuyen e van collendo según van collendo os do lado, van collendo eles. O baile refite a sociedade e unha sociedade machista onde as parellas teñan que ser home e muller, pois é o que se ve no baile. E agora non, porque a nosa sociedade mudou. Entón, está ben que... Cada un baile con quen queira. Exactamente, con quen lle preste. Xa, eso sí. Nos tempos de antes había ringleira de homes e ringleira de mulleres. E era, unha muller podía poñerse na ringleira do home, pero un home na ringleira da muller, eso era moi, moi raro. E, sin embargo, agora non. E menos mal, non? Sí, tamén, pero bueno, tamén habería que definir cales son os tempos de antes, o que nos contaron ou o que vimos, porque o que vimos foi totalmente diferente. Para min os tempos de antes, eu falo do que nos contaron, porque cando ti vas a unha recollida, estás interactuando, non é o mesmo, non? Evidentemente, todos temos recollidas onde estamos todos misturados, homes e mulleres, pero outra cousa é cando te sentas con esas persoas e lle preguntas como facían. Pasa que a memoria é tan frágil. E cando tes 20 anos e empezas a ir de recollida non te das conta deso, pero cando tes os que temos agora e a nosa memoria xa empeza a fallar, entón sí que te das conta de pois o mellor o que nos decían non era tan certo. Pero bueno, cando moita xente en sitios distintos che repite o mesmo, entón quere decir que algo hai. E iso é como un dos códigos que fixos. Outro código que do que falamos antes, de sacar punto, de que sacaban os homes, agora non. Ahora sacan as mozas sin ningún tipo de problema. Solo faltaba. Sí, pero en cambio nos nas recollidas
non o vimos eso. Entón, claro, estamos comparando tamén un pouco isto con historias que nos contaron. Volvo outra vez sobre o mesmo. Evidentemente, coa historia que nos contaron. Mira, por exemplo, nunha recollida que además esa non fai moito, a señora estaba botando puntos, e ela dicía, eu sei moitos puntos, e ela botaba puntos. Entón eu lle pregunto, e usted botaba puntos, non? E digo, home, claro. E cando había un home que botaba puntos, ai non o ia deixar quedar mal. Entón, non era que elas non souperan facelo, claro que sabían. Era que non estaba ben visto, porque o home era o que tiña que mandar nesa sociedade machista. Entón, bueno, ahora non estamos nesa sociedade. Entón, que boten os puntos as mozas sin problema ningún. Ai, sí, as mozas, os mozos e as moces. Exactamente. Pero de bailar, por exemplo, home con muller, non? Vamos a ver. Antes tamén había un tipo de relación máis convencional, era a parella, era un home con unha muller, non? Sí. E quizáis o baile tamén respondía a iso. Evidentemente. Porque no baile ten que haber tamén unha seducción, de alguna maneira, A non? ver, para min o baile é unha representación... Están ligando. Que? Están ligando aquí. Ligan pouco, Sí. Eu creo que iso perdeuse algo. Sí. Antes ligábase máis nas foliadas do que se liga ahora. Bueno, eu vexo moito, sí. Igual eu estou un pouco fora e non me dou Sí. conta deso, pero... Aquí vexo moito cancaneo neste vídeo, Ti crees? Sí. Que daqui saíron cousas? Sen dúbida, Sin dúbida, vale. sí. Ocurre tamén nas foliadas ahora, ai, mira, ahora, salen dúas persoas a botar o punto. Eso antes non acontecía, estaba como máis reglado. Quen tiña que botar o punto, sabíase. Era o que ia no cabeceiro da fila normalmente. E agora non, agora sale de calquer lado das É máis, a xente se debería colocar a esquerda de quen guía, porque senón cámbiase o sentido do baile. É dicir, se facemos un tablón, te colocas no outro lado e a xente se coloca do outro lado, obriga a quen guía a ir para atrás en vez de ir para adiante. Xa, pero é que tamén ese código moitas veces tamén se perde. Se te fixas, a veces o que está guiando, en vez de ir hacia adiante, vai hacia atrás. Non teñen tampouco ese código. Porque depende onde se lle poña a xente. Claro. Porque hai xente, por exemplo, que guía É que, estando no medio. claro, é que agora o papel de guía está completamente diluído, non é como antes. Bueno, diluído. Eu diría que hai xente que non o entende. É dicir, a mí me gusta que haxa figura de guía. E me parece que se ti te sumas a un baile que xa hai, pois te sumas porque algo te atrae de aí, non de sumarte a ese baile. E a mí me gusta que o guía guíe o baile porque me parece que funciona mellor todo a nivel de enerxía e ademais a nivel de improvisación hai ese reto de poder copialo, non? De poder replicalo. Si, douche a razón completamente no que o baile funciona moitísimo mellor se hai unha persoa que guía e que todo o mundo sabe quen é esa persoa. Porque sabes para onde tens que mirar, sabes onde poñer o foco e sabes a quen seguir. Pero tamén é certo que as persoas tamén lles gusta guiar. Entón, se meto nun baile e está sempre guiando unha persoa, pois eu tamén quero botar o meu punto. Pero abre outra fila a ti. Tamén, podería ser. Abre outra fila a ti. Ou tamén hai a posibilidade de que unha persoa estea guiando e ceda a guía do baile a alguén, que eso me parece millor. Pero quizáis hai esa integración mal entendida de que todos somos iguais e a veces, por exemplo, pues está bailando unha Montse Rivera ou está bailando un Enrique Peón ou quen sexa que ten moita experiencia e chega un rapaciño que está aprendendo nunhas clases de iniciación e se pon a sacar punto no medio da fila pensando que esa é a maneira de integrarse na festa. E eu creo que non, que esa non é a maneira. A maneira é observando onde te metes, primeiro, sabendo se te podes meter aí,
Pois iso que hai que fomentar, non? Sabes outra cousa que acontece o non haber un guía claro? E que a min é algo que me rompe. Esos momentos de espera, de e agora quen? E agora quen? E vou, non vou, e pasou a cantiga e pasou o punto. Sí. Entón, se hai un guía claro, eso non acontece. O baile fluye, o baile vai moito máis, con moita máis enerxía e con moita máis vida. O que hai de sacar un punto na música da volta e a volta na música do punto. E aí enlazamos o que estaba dicindo. Hai que coñecer, claro. O sea, unha das reglas principais é que o punto está ligado á cantiga. Pero moitas veces, se os bailadoras non controlan a música, pois o mellor non saben se o que están botando é unha cantiga ou unha volta. E iso está pasando neste corte, onde vemos un grupo que está seguindo moi ben a estrutura da peza, porque a peza leva 2 cantigas para a punto e outra para a volta, e o outro grupo, pois que non recoñeceu o que pasaba, e cada vez que escoita a cantiga, bota punto, sin saber que unha desas melodías non é de punto, que é de volta. Pero bueno, o importante é bailar, Sí. Bueno, que cando fas puntos longos é comprometido. Coa gaita pasa moito, non? Sí. Que se fai o punto e a volta bailando punto. Sí, pero bueno, é que ten que ser así. Na gaita ten que ser así. Porque na gaita, na muñeira, para min é máis na muñeira que na xota. Porque mira, na muñeira, a diferencia das partes non é tan marcada. A mí me ten pasado de coller unhas melodías, darllas a 3 gaiteiros e decirlle, mira, dime cale punto, cale volta. E se hai decirme os 3 cousas distintas. Melodías complexas, bueno, e outras melodías que están moi claras. E evidentemente, se un bailador bota un punto que dura 8 tempos, que vas a facer o punto 2 veces? Non ten sentido. Entón, tens que coller máis... Ti, polo que vexo, estás desenterrando a machada de guerra entre pandereteiras e gaiteiros, non? Vale. Chámanse igual, porque o baile é igual, pero realmente non teñen nada que ver unha muñeira de gaita con unha muñeira cantada. Nada. Chámanse igual, porque se baila a mesma cousa. Pero, non sei, a gaita ten algo de militar, non? Sí, digamos que cando bailas o son da pandeireta é como se sentiras máis libertad. E a gaita como que te acartona un pouco, te cerra máis o espazo. Estás máis encorsetado. Pero bueno, podese bailar tamén con gaitas. E estos gaiteiros daqui tocaron moi ben, Claro que sí. Bueno, ata agora falamos moito do solto, pero haberá que falar tamén dos agarrados, non? Modas son modas. Hoxe en día o que gusta é o solto. Sí, hoxe en día o que gusta é o solto. Porque botan os agarrados e alá nos imos todos á barra, a falar e a beber. Pero antes non. Antes querían era chicha. Antes había que arrimarse. Era o momento para arrimarse. Querían calor. Imagínate se estiveron mal vistos os agarrados, que había sitios que os curas non confesaban ás mulleres que bailaran agarrado. Negaban a confesión. Os homes non, Os homes, cos homes non pasaba nada. Sí. As mulleres negaban a confesión. Bueno, creo que o tema dos agarrados volverá algún día, porque tamén teñen a súa chicha, pero non van poder nunca competir co baile solto. Pero bueno, aquí basicamente nesta foliada o que están bailando é paso doble. Sí. E algún valse que confúndense moito. Valses con jotas e os pasodobles do sur, como tocan co toque da muñeira. Sí, eso tamén acontece. En esta foliada non aconteceu, pero sí que acontece que en moitas foliadas tocan un pasodoble da zona de Mondariz e a xente baila muñeira. Pero bueno, é o de sempre, hai que coñecer. Xa, hai que saber. E distinguir o... Pero a veces é mellor non saber. Apetece bailar a muñeira, bailala co pasodoble, nada máis. Eso tamén. A ti non che decían de pequena que bailabas coa música do telexornal? Non, a mí non me decían. Non? A ti sí. A mí sí, me decían, ti bailas coa música do telexornal.
volvemos ao de sempre, coñecemento. Ter coñecemento para saber o que fas. Para saber... E que responsabilidade hai aí nas asociacións transmisoras do coñecemento? Home, as asociacións fan o que poden. E moito fixeron. Sí, non digo Moito nada. fixeron. Digo que non fixeron nin que fan, non digo que responsabilidade de aí, non? Que quizáis aí chegou un momento tamén de que as asociacións, ademais dun traballo de escenario, que é moi necesario o traballo do escenario, porque creo que é complementario a isto. Sí. As foliadas teñen que ter tamén... Que, ademais, é tan complementario como que se retroalimentan uns os outros. Sí, O sea, por suposto. fundamental. Pero que quizáis tamén hai que ir vendo de transmitir certas outras cousas, como por exemplo estes códigos de foliada nos que estamos falando, dentro do asociacionismo, integralas de alguna maneira. Pero eu creo que xa se empeza a facer, As clases que dou de adultos, un 80% é xente que o que quere é aprender os códigos para ir a unha foliada. Pero que códigos, Monse, se non existen? Pero non existen. Eu os teño. E ti tamén. Temos que darlos a coñecer, que para iso estamos facendo isto. Sí, pero non podes dicir que está pasando xa. Está pasando. Sí, estamos aquí agora mesmo. Estamos. Está pasando. Quen che iba a decir a ti que íamos estar falando dos códigos da foliada? Están bailando en roda. Non están bailando en roda. Non me distraigas.